isto xa levamos a unha asamblea, e entonces na asamblea o acordo que se acadou foi o de solicitarlle ao conselleiro de Industria pois que non concedera autorización para esta mina, non para voltar á explotación mineira en esa zona. Dende a Federación Galega apoian as reivindicacións das confrarías arousáns ante os riscos derivados da actividade mineira que poderían supoñer a contaminación da ría. Como presidente da Federación Galega, como non podía ser menos, pois estiven tamén apoiando pois as reivindicacións, sobre todo de as cofradías de unha zona como maiormente a Ría de Arousa, non tanto a súa margen sur, que corresponde á provincia de Pontevedra, como a súa margen norte, que xa forma parte da Federación Provincial de Coruña, e eu como presidente da Federación Galega pois estuve ali, non podía ser menos, e apoiando o que as cofradías desa zona reivindican, non? Segundo o presidente, a asistencia masiva á manifestación do domingo evidencia o forte rexeitamento non só por parte do sector productivo, senón de toda a sociedade, polo que considera que as institucións deberían tomar nota. Quedou claro por o número de xente que ali se congregou na Praza do Obradoiro e como estaba Santiago, porque podo decir que o recorrido transcorreu sobre a Plaza de Galicia, e cando eu iba na cabeza da manifestación estábamos casi entrando na plaza, na calle Cervantes, e ainda estaba salindo xente da Alameda. Aí había moitas persoas, e bueno, cando a xente se une para unha reivindicación desta magnitud, pois eu creo que a quen corresponda ten que tomar boa nota do resentimento social que a apertura da mina provoca, non?